Aquí hai un bosquiño, unha zona húmida, hai entre 7.000 e 4.000 anos, con nivel do mar un pouco máis abaixo, pero non moito máis. Aí podemos imaginar a praia un pouquinho, uns 3 metros máis alá, pero 50, e unha praia, moita area, e que deixaba aquí estamos nunha valgada, nunha zona relativamente baixo, por eso mete area aquí toda a bahía. De feito se chamaba isto, bueno, o nome parece que era Praia d'Abra, non sei, a xente de aquí é Praia d'Abra, e Abra significa tamén ensenada. Entón, bueno, a praia de ensenada como de ensenada, por estas componentes. Entón, aquí temos o nivel do mar un poquinho máis baixo, unha chea de area aí, probablemente máis ou menos onde está rompendo, esa podéis imaginar de aí. E aquí, claro, hai unha zona relativamente afundida, con regos estos e os muiños e non sei que, descargando a auga aquí. Entón é unha zona de lagoas, encharcada, isto na que apta moi para que non só para que nazan estos árboles, sino tamén o ambiente apto para conservar, a materia orgánica, porque aquí sabedes que é moi difícil que se medios continentais é moi difícil que se conserve a materia orgánica porque as augas son moi ácidas. Entón, isto, bueno, pues ten que haber un pH, un ambiente reductor e tal, e iso que debaixo, que non se ve realmente, isto non está en medio da area. Isto cando estaban as árbores aquí non estaba a area estaba aí atrás, e isto, vamos velo aquí, isto que ten abaixo, que pasa que, bueno, pues non se ve, é un nivel de aquí ten unha cor gris bastante oscura, casi negra, que un nivel de lamas, de limos, de fangoso, ¿no? E iso era que, claro, se pensades que aquí hai unha lagoa, que vai un ambiente bastante tranquilo, que se acumula auga e que hai unha deposición así de material fino, ¿no? É un ambiente como que podedes, eu que sei, aí en Praia Médica, no río Muiños, estaba pensando, este non era o río, claro, o río Muiños era Praia Médica, aquí bueno, non sei agora como se chama. O de Praia Médica, ali onde desemboca o Muiños, que tamén está movéndose estes días, está erosionando, bueno, pues podía ser un ambiente como ese en tempo, ou en algunhas ocasións formaba unha lagoa, podía dar unha pequena lagoa que é moi común en estos ambientes. Pois aquí é o que temos. E logo algo, bueno, pois que importante tamén me parece a mí para o momento que estamos vivindo, que é isto dos temporais e das praias, e o que está pasando en todas estas praias. Por exemplo, vemos aquí, e se coñecedes esta praia en verán, esta praia ten moita máis area en verán. Estamos vendo que hai esta erosión tamén na praia de Praia América, isto medio. Vemos aquí que falta moita area. Bueno, pois iso é a dinámica normal das praias. Perden area non é que algún que boten area no verán. É a propia praia, a propia dinámica da praia, porque o oleaxe é máis forte en inverno e se leva area para fora. E logo a vai metendo. Normalmente aquí funciona a area, se vos fixades en verán, a vai metendo en forma de barra, que se van barras que van movendo así pouco a pouco e se van adosando a praia. É así como funciona. Sí, son barras de area
van chegando de playa a olearse, vai movendo esa área e a vai subindo. Aquí, claro, sempre hai unha dinámica e sempre hai un equilibrio. Se vos fixades, o que está facendo, está collendo o material máis fino, o está levando a área esta, está levando para fora, pero realmente tamén mirade por ali que está metendo o campo. Os cantos, o material máis grosso está levando para que quero decir con esto? As praias necesitan el sitio. Necesitan el sitio e ademais agora van necesitar máis sitio tamén para arriba. Agora non temos praia porque a praia, a dinámica ese é o ciclo atmosfera. A dinámica da praia agora con o nivel do mar que temos subindo é poderse facer. A praia, se queremos que siga habendo praia aquí en Calvo, nos sitios que necesitamos é deixar sitio para hacer. E así temos, non sei se fostes por Samil estes días, o paseo que pasou co paseo. O sea, fan ali unha obra que gastan 4 millóns de euros para resenar as dunas, colocan unhas dunas de xoguete ali encerradas que é un sardín ou outra cousa. E que pasou? Pero está fenomenal porque retiraron apenas 15 metros. Pero ao retirar 15 metros deu a playa suficiente espacio como para en eses, bueno, 15 non, foron 25. En ese espacio sí que acumula area e aí hai espacio suficiente para cuando hai vento que arrastre esas areas. Está metendo area, bueno, o sea, a playa está viva, está funcionando e se lle deixamos sitio, a area tamén vai ao interior. Claro, se non lle deixas sitio, se non lle deixas ese espazo para que a dinámica funcione, e lle metes o muro encima do mar, que vai pasar? Só vai haber o movimento hacia fora. Ademais, as ondas van rebotar no muro e van levar todo, non va ser capaz de pasar ese escalón. Necesita o espacio libre para crear para traballar no seu perfil. E así que se crean as dunas e se hai vento e hai mar, non pasa nada. A praia móvese e seguirá habendo praia. O problema chega cando bueno, pues lle poñemos aquí. Aquí, por exemplo, se queremos que siga habendo praia de patos, que hai que facer? Bueno, pois levar a carretera por aí detrás. Esta carretera ten que desaparecer. É a estrada ou a praia, non hai máis. Porque ven claro, ven 4 veranos como inverno e tal, pero ven un inverno como de este ano e se acabou. Bueno, pues parece que vamos sendo... Bueno, e a cuestión aquí, o fenómeno, por eso vimos hoxe, hai que ver tamén as praias en inverno e velas funcionar todo o ano, non só en verano, que en inverno tamén nos ensenan moitas cousas. E aquí o que temos é isto, é un tronco foso, non é un tronco que procese a marea, como hai por aí algúns nunha tormenta, é un tronco que era da zona. O vedes aquí, fosilizado, negro, e se ve, cando se ve certos anos que as tormentas, os temporais, retiran area e isto está baixo sempre area. Se non estivera, se quedara así todo o ano, o perdíamos porque se erosionaba, porque isto ao final non é madeira, non é brandiño, e coas pedras rolando por aquí para arriba e para baixo, isto quedábamos sin nada. Pero como se tapa con la area, pues vai quedando e tampouco todos os anos se ve, hai moitos anos que non se ve, uns días e logo queda. E isto está datado por carbono 14. Hai dúas datacións e hai un rango de edades bastante grande. Non me acordo moi ben, pero hai 6.000 unha e a outra 4.000, que é un período bastante grande. E entón que hai algúns, se ven, este non se ve, este é un tronco bastante grande, pero está simplemente tirado, pero algúns, claro, cando tes unha cousa así que datas,
urbanizacións teñen tamén os seus problemas de técnicos, pero tamén unha cousa evidente é que estas evidentemente se tratamos eso, efectivamente isto puido ser arrastrado por unha tormenta que aquí da comunidade que queda aquí, estamos tratando un tronco que non sabemos de onde ven. Pero aquí hai tamén tronquiños pequenos que de algún en posición de que están cortados. Ves, entón sabes, cando estás tratando cando ese árbol non morreu. O sea, aí non hai e en principio esas son as datas que se verían. E o ambiente aquí era, que contaba antes, era unha praia un pouco máis abaixo, isto, pois 50 metros, segundo o que as datas que temos non debía estar, bueno, por decir algo, 1 metro, quizáis 2, baixo o nivel do mar medio, estamos falando sempre do nivel do mar medio, claro, tamén hai mareas e tamén hai temporais, bueno, unha cousa, pois entre 1 e 2 metros máis abaixo. E aquí habería unha praia, lo vamos vendo, se chegamos ali, vemos esa praia, pero aí máis tempo, habería unha praia, esta mesma praia, estaría colocada un pouco máis alá. E probablemente eso xa é unha recomposición de lugar, pero parece bastante lógico isto, porque aquí o que sabemos, aquí non o vemos, pero aquí hai uns fangos e unhas zonas, un material que nos indica que isto é unha zona negada, que era unha zona onde había unha especie de lago e humidade e un ambiente así moi húmedo, probablemente de unha pequena lagoa. E esa lagoa, por que está aquí? Bueno, pues se hai unha lagoa ten que haber algo que non deixe desaguar a auga. Non a auga corre, aquí temos un regato que ven por ali e hai outro por alá, bueno, pues si eso ten saída libre, pues non habería lagoa. Entón, supoñemos que había unha lagoa que é moi común nas zonas costeiras e que estaba taponándose ríos, a propia praia, a propia área. Aquí estaría a praia, unha chea de area, e detrás da area, como hai tantas, unha lagoa costeira. E aquí, isto, bueno, pues no último momento de subida do nivel do mar, isto foi tapado pola area e morreron os árboles e quedou aí fosilizado. E se ve de vez en cando un temporal forte pues retira a area e volvemos a ver o que cachiños, pedaciños do que teña aquí. Vamos buscar este grande. Non se sabe, eu non sei e é posible que nos próximos días se vesen outras partes por aquí, sí. Una pregunta un pouco relacionada. Sabes que hai unhas rodeiras aí? Sí. Pero hai outras rodeiras alá, non sei se as tens visto en fotos aéreas máis adentro. Que fotos máis cara alá. Están as rodeiras aí na Cantadoura. E entón, se sabe máis ou menos se poden ser contemporáneas. Por qué? Porque esas rodeiras están sempre, estas están na area, están fora da... Bueno, están ao aire libre, estamos en el
pero é que aquelas están cubertas sempre. É dicir, Puertas formadas. sí. Fíxate, mira en fotos aéreas, sabrás. A ver, as rodeiras, esa é un misterio, porque aí non hai algunhas e hai unha que cando fixeron esto? Porque algunhas quedan colgando por aí, é unha cousa que... A ver, hai algunhas que polo tipo de explotación que aquí houve romano. Pode ser, Pero bueno, pero romanas pode ser, podría ser, non sei, non teño idea cuáles son alcanzos e baixou, eu non coñezo o traballo. Estos son mezquitos. Pero solo antes de que estaban Pero ahora, por exemplo, estes días se meteu aí. Claro, o mar o que fai é seleccionar o material por tamaño, comportamento hidrodinâmico. Entón, según a onda, erosiona uno, pero sedimenta outro tamén. Está xogando, está remesendo sempre co material. E aí, por exemplo, moi ben, o sea, le está levando area fina, pero está metendo para arriba o material pastoso. Sempre está preso, si agora mesmo todo iso está en erosión, pero si hai que estea en erosión depende simplemente da altura, non respecto a ola, aí está en erosión, pero si tivera sitio agora mesmo a praia onde está a estrada, probablemente estaría sedimentando. Claro, aí está en erosión. A praia sempre está en equilibrio con o material segundo tamaño, ¿no? Entón, bueno, pues ahora temos así esta praia, efectivamente, isto por abaixo ten o crollo este, e o vemos en inverno, os invernos se ven o crollo este. Logo en verán vai traendo area, y aquí bueno, vedes aquí, ¿no? Esto normalmente tampouco se ve, esto é o metamórfico, a compo metamórfico, o sustrato, e vedes aquí o color gris que ten, incluso é moi grandinho, bueno, está non tanto, vamos, se pode romper e a veces casi cos dedos doblar, non? Isto está completamente alterado e está alterado químicamente e están casi caulinizados. E vedes aquí é prácticamente o mesmo que eso de aí.
este nivel procede da decomposición do material da zona. E este nivel é realmente o que vemos ali, aunque aquí está máis arriba, este é o que aproveitaron as árbores aquelas para nacer. Están neste nivel, o que pasa aquí nesta capa, pero esta capa seguía todo por aí, seguía hacia lá, estaba topográficamente máis baixa e aí onde están e por ali ademais está negra. Xa non ten este color, ten un color negro porque estaba foi depositado en un ambiente isto máis reductor, conserva materia orgánica, probablemente isto unha zona encharcada, unha zona encharcada e na que non había moitas cosas. E aquí temos, e seguimos este nivel por aquí, sabedes, cada día esto está todo diferenciado. E aquí o que vemos son outra vez debaixo os cantos. E estes cantos que son exactamente igual que estos, sabedes que está aquí remexendo o mesmo material, xa non é, isto xa non é un ciclo anual, isto é un ciclo xa de miles de anos, porque este, vedes por aquí, é impresionante, porque son cambios por aí. Una playa primera, a ver si podría bueno, ese é un nivel de playa fósil. O sea, temos, a ver si facemos a recomposición. Os troncos naceron aquí encima, están aquí encima. Si facemos a columna esta geolóxica estratigráfica, os troncos os temos aquí este nivel, e debaixo unha praia que ao mismo parece que este mismo material, pero bueno, era unha praia que funcionaba, la dinámica era prácticamente a mesma que temos hoxe. Pero esta praia de aquí xa corresponde a un nivel do mar de 125.000 anos. É dicir, aquí temos aquí 6.000 a 4.000 anos, onde está o bosque foco. E isto sabemos que está por debaixo. E isto sabemos que ven que é un material que ven da erosión química desas rochas. E aquí temos un nivel de praia baixo desto. Vemos que é máis antigo e dicimos que, claro, este é un nivel continental. Aquí temos 5.000 anos, 5.000 anos, cando subiu o nivel do mar. Entón, isto ten que ser máis antigo. Isto xa podo dicir que hai outros niveles así, lle dan, bueno, pois, eso, 6.000, 7.000 ata 10.000 anos. Pero é un material que ven da erosión desas rochas e por debaixo unha praia fósil. E esa praia, claro, ten que ser cando estaba o nivel do mar aquí. Entón temos unha baixada, aquí temos o nivel do mar estaba máis baixo, entón temos o nivel do mar retirado e esta ten que ser unha praia de cando antes de baixar estaba o nivel do mar. Estamos no último interglacial, desde ahora estamos en un momento de mar, de nivel do mar alto, por estar máis alto, tamén se funden os glaciares, os efectos polares, que se estaría, subiría o nivel do mar, pero relativamente, cando hai 20.000 anos había glaciares por Europa, o nivel do mar estaba máis baixo. Bueno, pues entonces eso son as glaciacións e dentro das glaciacións temos períodos de máis calor como que vivimos agora
de máis frío, que é o común. Bueno, pois este é o período, o último período con clima similar ao que temos hoxe. É o que se chama o último interglaciar. E temos aquí, ou no último interglaciar, tiñamos o nivel do mar chegou un pouco máis arriba e podemos seguir, se seguiros outro día, este nivel se sigue por toda esta costa, o ides ver e mellor que nesta carrera, que nesta cantidad, o ides ver todo por aí. Dades un paseo, ides vendo estos cortes, ides buscando, non é difícil porque canta moito polo cemento. É un cemento perlusinoso que ten cores así vermellas fortes de óxido ou a veces tamén negras. E sobre todo máis abaixo negras, cando é negro son óxidos normalmente de manganeso. Pero o común é entón temos aquí toda na praia de Patos temos aquí toda a secuencia, bueno, pues, así a cachiños, pero temos toda a secuencia. Cando o nivel do mar estaba detrás das vías, aquí había isto era continente, isto era continental. E aí o que vas a topar, si hai, onde hai, van a ser sedimentos continentales. O sea, que tipo, non vas a encontrar un nivel de praia. Entón, aquí o que temos continental é, aquí, bueno, todo isto, claro, pero o que temos continental é isto de aquí. Pero non temos estos son o que temos nos últimos 125.000 anos, porque estou dicindo, esta praia ten 125.000 anos. Pero isto ten, vamos a poñer, non máis de 10.000 deste niveliño de aquí. E o que temos aquí é se chama un hiato, quer dizer, un período de máis de 100.000 anos no que non temos registro xeolóxico. E aquí neste, pero que temos aí? Bueno, pues temos erosión. O que isto? No. Aquí, a ver, algún tsunami houbo, pero non, isto é un nivel de praia. Isto, o que pasa é claro, estamos vendo aquí un cachiño pequeno e hai uns días, pero moito, é impresionante, está cambiando cada día. Aquí o vedes, mira. E aquí había... Vedes aí, aquí sí que se ve perfecto. Sí, pero aquí parece que trabajó mucho el... Claro, aquí, vamos a ver, este é o nivel de praia fósil. Esta é a praia fósil. Vedes, unha praia de campo. Bueno, esto é hoxe, esto non sei, esto non estaba así, hai unha semana non estaba así. Está todo de este cruce de... Sí, estos son, a ver, esto é sobre todo andalucita, estos son estos minerales pesados. Tienen estas cores así oscuras. E aquí sobre todo é andalucita, pero hai outras moito minerais, granates, pode haber segunda, incluso minerais de interés económico, estos son placeres. Aquí de feito nesta praia, foi poquinho, pero hai outro tamén. Y bueno, si quiseses... es una chapa, sí, no. Y bueno, y aquí si vives un día con unha batea e con ganas, podéis, bueno, debedes batear aquí porque este é o sitio para coller o... Bueno, e este, aquí vedes, o que estaba. Vedes os cementos rusinosos, rosos, e todo isto
é un perfil de playa como o que vemos aí, pero un perfil de playa de hai 125.000 anos. E aquí, por exemplo, ni siquiera aquí perdemos todo, bueno, non temos o nivel ese de arxilas, aquí non está probablemente, pero que sí vemos aquí, cuidado, a praia, vedes areas. Isto non sei se era a praia ou xa era, estas son parecen desde nivel area. E aquí temos, pois, a historia. Mira, hay allí una cosa antes que pisé, Sí, claro, ese está redondeado, pero no. que pisé allí como una especie de bosque, se deshace como si fuera mantequilla. Sí, se deshace. A ver, estamos nun ambiente de alta enerxía e de contrastes tamén químicos moi fortes. Temos augas ácidas con pHs de ata 4, as augas continentais, as augas da chuvia, e logo temos auga de mar que ten un pH que xa de 8 por aí, non? Que falo de memoria, non creo que sí, por aí. 8 e medio, por aí. Claro, o sea que estamos xogados, claro. E logo tamén aquí hai variacións de redox moi importantes no propio, hai procesos edáficos, variacións tamén relacionadas coa propia actividade das plantas e a propia actividade microbiana. Entón, aquí o que estes procesos de fermentación en realidad son moi rápidos, poden ser moi rápidos. Tamén, se hai procesos de fermentación, de igual modo, hai procesos de meteorización, é dicir, as rochas están sometidas, os minerales das rochas están sometidos a cambios de ambientes moi fortes e entón, bueno, pues están sendo meteorizados moi rapidamente. E é o que vemos, aí vemos esto que decía... Sí, eso blanco, es que se deshace como manteira. Claro, isto é que estamos eso de que no mesmo ano estamos remesendo o material e o estamos levando para lá, traendo os trollos, levando as areas. Bueno, pues aquí está pasando algo parecido, temos esa removilización de os mesmos materiais sempre, porque ahora mesmo estamos collendo, o mar está collendo os materiais da praia que hai 125.000 anos, porque erosiona e os incorpora a esta praia. Está facendo esta praia con materiais e aquí pasa algo parecido. Aquí temos, isto é prácticamente caolín. E este material é porque se construiu ese nivel que vemos aí encima da praia. Sempre estamos aquí, claro, por iso tamén esta é unha praia, vamos a ver, esta é unha praia dentro da ría especial, por eso aquí veñen os surfistas. É unha praia con moito oleaxe, moi batida, e é unha praia con relativamente pouco aporte de sedimentos. Aquí non hai un río, bueno, a ver, eso ten que ver coa orientación e morfología dos fondos, porque as ondas por refracción, as ondas cando se mueven en mar aberto, se mueven libremente, ¿no? En todas as direccións, pero cando chegan cerca da costa empezan a interactuar con pouco. E empezan a interactuar máis ou menos a metade da longitude de onda. E a longitude de onda no océano pode ser de 200 metros. Entón, a 100 metros a onda, unha onda grande, xa pode empezar a interactuar co fondo. E se vai dirixirnos, se vai orientar respecto a dirección, vai coller a dirección adaptándose a ese fondo. E nas zonas onde hai encontro, cando chegan
fondos menores, esto ahí empieza a onda a levantarse y también se frea un pouco. E cando vemos, esto que vemos aquí, que cuando chega a praia, entón los cabos aí tende a formarse a ola e romper, e nas bahías, pois todo, aí hai erosión, e nas bahías a onda o que tende a abrirse e sedimentar. Unha zona se concentra e outras zonas, bueno, pois aquí, quero dicir, ao final é unha cuestión de topografía dos fondos. Por eso, como a topografía dos fondos non cambiou, hai 125 malas, pero precisamente, bueno, ali hai bastante igual. O que quero dicir é como aquí hai unha cantidade de area con pouca renovación. O sea, a cantidade de area que hai é sempre esa area que hai, non tes un río que te meta de repente por inverno como salir, está o lagares que pode meter moita area. Aquí non tes ese aporte. Por eso, bueno, pues hai unha cantidade sobre este sustrato que se crean as playas. Mira que tampouco temos, o sea, temos esa playa de 125 mil anos, pero non temos máis activos, porque realmente é de erosión, non de sedimentación. Temos momentos de sedimentación, pero realmente o que aquí a largo plazo o que queda é a erosión. Sabes que de aí o que mirábamos antes, temos 125.000 anos a praia. E logo temos os niveles destes arsilas de 10.000 anos. E aí temos 115.000 anos de non hubo sedimentación. Porque eso aí foi erosión. Eso non vemos aí, non vemos toda a praia, vemos ese nivel máis ou menos complicado. E, bueno, isto é un cacho pequeno, claro, un cacho pequeno de toda a praia que había aquí. Claro, básicamente aquí era a costa, era máis ou menos similar a de hoxe de Portugal. Costa recta, como Portugal. No puede ser mucho de la arena de aquí que venga. Meteu sí, meteu a subida do nivel do mar, pero non pesa tanto a área. Nada, gracias a vos por vir. Dice que a adaptación é igual. Claro, pero non podes facer porque se está enraizado, pues sabes que ese nivel, ese tronco, claro, pues imagínate, depende de que queres medir o nivel do mar. Cando o nivel do mar pasou por riba do tronco. Se o tronco se moveu de 100 metros máis ali, non estás datando ben o nivel do mar. Pero se o tronco está enraizado, tens máis seguridade de que, bueno, estás máis cerca do momento, con máis seguridade, polo menos. É raro iso de que poder chegar a... O sea, é unha cosa que se puso por la cabeza, pero non con todo. Non, os enraizados